Contado, imos analizar a problemática do lobo en Galicia, xéralles moitas perdas económicas aos nosos gandeiros e complica a incorporación dos mozos ao noso medio rural. É o caso de Natalia, ela ten 22 anos e ve como o lobo devora constantemente as súas vacas. Moi boas, Natalia. A pleno rendemento te atopamos, non me esperaba menos. Bueno, son 170 vacas que teño que cuidar todos os días. Pois vimos a acompañarte. Que che parece? Moi ben. Dende que hora estás levantada bourando? Pois desde as 7:30. Dende as 7:30 e o primeiro que fas é comezas muxinto e a partir de aí todo o teu día. A partir de aí toda a mañá. Como chegaches a este sector? Nunca fui moi boa estudiante, entonces ao principio, como todo fillo de ganaderos, sempre estás metido nesto. Cando chegou este gran momento de saber que vas facer ca túa vida, dixen a meus pais, mira, para irme buscar a vida por aí adiante, quedo meu aquí, porque os animales gústanme e o traballo, se non é este, vai ser outro. A meus pais, unha das cousas que sempre dixeron é jolín, sería unha pena que despois de todo o sacrificio que fixemos, agora se tuvera que pechar isto. Pero, bueno, entre eu e máis meu irmão levámoslo ben. Ti tes o traballo da cuadra, máis o da casa, máis, por suposto, tamén tes as vacas de fora, que ainda tedes vacas fora. Aquí había as vacas que había, pero cando eu entrei aquí dixenlle, a ver, agora que estamos todos hai que aumentar. Entón, agora temos as vacas de fora, que se queredes vou vos enseñar. Cantos ataques de lobo levades nos últimos 2 meses? Levaremos como 5. E esta semana tivestes dobre visita. Efectivamente. A desta noite sin éxito, pero a da anterior noite cobroulle a vida a unha vaca. E cando chegas a mañá seguinte ao teu prado, con que te atopas? No mellor dos casos cunha vaca morta e no peor dos casos cunha vaca viva. Iso ten que ter un dolor impresionante porque come as vivas, entonces a vaca ao final morre desangrada, non morre afogada como mataban os antigos lobos. Entonces ao final telas que acabar matando ti. Estades facendo gardas para intentar disuadilo un pouco, non? Un ven á unha, que somos nós, outros veñen ás 3 e outros veñen ás 5. Da mañá. Claro. E ao día seguinte hai que andar. Como fai este animal para meterse cas vacas? O problema destas fincas costentas é que moitas veces cando chove moito, a agua ten que salir por algún lado. Pois ele aproveitase xusto do buratiño que abre a terra para que desafogue a auga e métese por ali. Cada vez que me mata unha vaca estaríamos falando dunhas pérdidas de 5.000 euros. Eu levo 6 meses entendendo a todo o mundo, entendendo que hai que ter tempo, entendendo que, por exemplo, os de medio ambiente non teñen culpa, que non lles podes berrar, pero quen me entende a min? É que a min estas vacas vai-me acabar con elas, eu non teño onde metelas, métese nas cuadras, non é unha cuestión de que estean ao aire libre. Eu quero solucións, porque as miñas vacas non están a gusto. Eu non estou a gusto. Ao final, non estamos mirando polo bienestar da xente, estamos mirando polo bienestar dun animal salvaje. Pois escotábamos a Natalia, esta gandeira. Imos profundizar na problemática do lobo co biólogo Pedro Alonso, co gandeiro do Pino Manuel Castro, co representante de Unos Agrarias Jacobo Feijóo e co veterinario Suso García. Sí. Boa tarde a todos. Boa tarde. A actualidade dinos que a Unión Europea vai rebaixar a protección do lobo, pero non lle vai afectar a Galicia. De contado analizamos isto, pero antes, escoitábamos a Natalia que decía, quen me entende a min? Estaba escoitando a Natalia e estaban, creo que todos máis ou menos asentindo, porque, bueno, ela ten a razón polo menos para falar, non? É unha gandeira nova que se quere abrir paso na gandería e que ten problemas para manter vivas as súas vacas, que non, que entendo que un gandeiro é o primeiro que ten que, non, un gandeiro é o primeiro que ten que facer, non? Manter vivos os animais, non? É a súa empresa. Sí, claro, e son os seus animais, é do que vive, non? E ela Como se síntese fora unha moi amenazada, como se porque fora dicía ela, que fago? Que vai tirar a toalla, porque eu conozco personalmente. Sí, é dunha zona que está especialmente afectada, non? No Pino, non? Hombre, foi aquí lle mataron 10 vacas. Sí, 10 vacas. De setembro aquí, 9, no, perdón, 8. E o resto do ano as outras dúas. Claro, o sea que se desde repón enero... económicamente esa perda ou non? Os seguros, as administracións repoñen esa perda, xa digo a perda económica, non máis? A perda parcialmente, a perda económica, sí, hai unha serie de axudas, pero a xente o que necesita son solucións para non chegar a ese extremo, para non chegar ao extremo de que o lobo mate os animales. As axudas son sempre o último elemento que está ao final da cadena. Si son para reparar, digamos. Son para reparar, pero nunca reparan de todo. E un biólogo, claro, que hai unha loita de
hai unha loita de animais, de alguma maneira, non? Entre o lobo e a vaca, O ser humano hai tempo que nos consideramos como animales superiores, por así decirlo, ¿no? Sí, é verdade. Y estes aproveitamentos económicos forman parte do rural e, por tanto, son prioritarios e son estratégicos, non? E esa zona en concreto é unha zona moi humanizada, moi alterada e habería que estudiar en concreto como... A verdade é que o caso do Concello do Pino, de onde ven tamén Manuel Gandeiro, agora estamos falando con Pedro, que é biólogo, pois vese terriblemente afectada polos ataques nos últimos tempos. Medraron moitos ataques do lobo nos últimos anos, un 30%. A que se debe isto? Bueno, nos últimos 20-25 anos é certo que se leva producindo unha expansión xeográfica e demográfica, é dicir, hai máis lobos, chegan a máis sitios, hai zonas onde se fan fortes, onde crían ben e a partir desas zonas colonizan outras áreas, como pode ser esta, onde hai 5 ou 10 anos non estaban presentes. Nestas áreas non encontran alimento, o único alimento que encontran é o gando, dos gandeiros, e entonces, claro, generan un malestar e un dano económico importante. Claro, cada vez se achegan máis, é certo que cada vez hai máis lobos, hai máis despoboamento no rural, pero queremos saber datos. Pois cantas mandas de lobos hai en Galicia e onde hai máis? Os datos tenos Raquel Atanes. Juan, non é ningunha novidade que os ataques de lobos estanlle facendo un dano importantísimo ao gando galego e están ademais a poñer contra as cordas directamente un sector que se ve vulnerable, desprotexido tamén e en moitos casos mesmo abocado ao peche. Sen dúbida, a día de hoxe o principal problema, e así o din alto e claro, que hai no lobo aquí en Galicia son os ataques masivos á gandería. Segundo os datos que manexa a Consellería de Medio Ambiente, no último ano os avisos de ataques de lobo incrementáronse, como ben comentabades, case nun 30% respecto o ano anterior, e as mortes, igual de importante ou máis, as mortes de reses ascenden ata 3.300. Como se ve nesta gráfica, o aumento é considerable tanto en ataques como en mortes. Pero de cantos exemplares de lobo estamos a falar aquí na nosa comunidade? O último censo do lobo elaborado pola Xunta no ano 2022 apunta que en Galicia a poboación mantense bastante estable, con 93 mandas rexistradas a día de hoxe. Isto supón 3 mandas máis que as que había no ano 2013. E ademais cunha presenza do lobo xeral no 91% do territorio galego. O que sí que hai que ter en conta é que probablemente non todas as mandas estean rexistradas e probablemente estes datos estean infraestimados. Imos ver cal é a situación no resto do país, onde se contabilizan alrededor de 204 mandas, uns 1.800 exemplares de lobo aproximadamente. Se atendemos ás comunidades veciñas, pois, por exemplo, en Asturias supéranse as 45 mandas e en Cantabria teñen contabilizadas 20 mandas. Pero volvemos aquí a territorio galego e asumindo que a media de lobos por manda é duns 8 ou 9, os montes galegos concentran entre 744 e 837 exemplares de lobo. Un censo que tamén nos deixa ver que o lobo ten as súas preferencias xeográficas. Parece claro o predominio desta especie no norte das provincias de Lugo e da Coruña e no sur da provincia de Ourense. Con todos estes datos sobre a mesa, compañeiros, preguntámoslle a Suso como experto. Suso, estamos a falar dunha poboación moi abundante e moi numerosa de lobos na nosa comunidade? Evidentemente hai moitos máis lobos dos que nunca houbo. Aquí Manolo, que é cliente meu, cando vin a maneira que tiña de matar o lobo, dixenlle, este é imposible que sea un lobo ibérico, de todo máis 40 kilos. O lobo ibérico é do tamaño dun pastor alemán, está entre 30 e 40 kilos, sendo macho ou femia. Estamos agora aquí a falar duns lobos que son máis grandes incluso que mastís. Entonces, isto é porque ven dun cruce de lobo ártico, non hai outra explicación. E cando isto que había que facer era un control da población do lobo dirigido. Eu estou a favor do lobo, pero en determinadas zonas, non donde toque, non é donde toque, porque se toca nesta zona é evidentemente gandeira, estamos pechando as gandeirías. Entonces, eso de apostamos polo rural non é certo. O lobo ten que estar en zonas despobladas, como son zonas das montañas de Ourense, das montañas de Lugo, onde non hai ganadería e teñen ataques de jabalí ás cosechas como se chama, dos viñedos que están negros, por exemplo, na zona do Sil, que eso deberá ser as súas zonas, o mellor. Exacto. Que pasa que decía Pedro que aí igual non atopan alimento. Sí, pero eso corregímoslo ahora mismo. Raquel
que levanlle matado 10 vacas no ano que... Ou Raquel... Natalia Gandeira. Gandeira. Levanlle matado 10 vacas os lobos. Cada vaca vai a 5.000 euros, pois son 3.000 de vaca e máis o lucro cesante de produción de leite. Teñen vacas que a mellor están coxas, que hai que sacrificalas para o camión verde, a destruir, a queimar, que ten un gasto enorme o queimar unha vaca. Esas vacas, se estuveran a un cebadeiro, leválas a un cebadeiro de criadeiro de lobos na zona de Ourense, habría máis lobos que hai agora e a coste cero. Non nos costaría nada. Eso non estará ben visto a mellor pola administración ou por quen corresponda, pero é unha forma de que todas as partes estuveran a salvo, tanto os lobos como... O lobo mata porque ten fame e quere comer, non mata por outra razón, non? O lobo, se dar de comer, non mata. É o que nos sobra. Hai camións e camións e camións de animales que van para desecho todos os días, camións e camións a tope de comida. Non sei que opinan tantos gandeiros como o biólogo que temos aquí, o mellor da alternativa que propón Sus. A ver, sobre o tema do comportamento e da alimentación do lobo, a legislación non só española, galega, europea, pois fala da función ecolóxica que cumpre o lobo, non? Mais alá desa función non creo que cumpla outra. Quero dicir, depredar sobre o gando non é ningunha función, e non é unha función ecolóxica, non? Entón, hai que tratar da mellor maneira posible evitar ese tipo de ataques, non? Minimizar eses ataques, cando non é posible minimizalos porque é moi difícil, porque son aproveitamentos que son moi difíciles de establecer medidas preventivas, pois entón sí que se pode estudiar, e supoño que iremos máis adiante, outro tipo de control demográfico. Pero, mentres tanto, o lobo cumple unha función ecolóxica ali onde hai certa naturalidade e non é cuestión de irlle levar de comer, sino que se ten que buscar a vida e ten que buscar alimento, a ser posible herbívoros silvestres. Para comida vai ir polas vacas. Sí, non, evidentemente. Claro, o que non podemos é que este señor que ten 80 vacas, que lle leven 60 becerros, entonces ten que cerrar. E se cerramos o campo, se cerramos o rural, encherase de maleza, porque non podes plantar plantas nin autóctonas nin doutras, donde hai cultivos, entonces, eso, o día de mañán, ven o lume, e o lume vai a queimar a terra, e o fume vai intoxicar a atmósfera e máis vai afogar a xente, porque se arde Galicia, como ardeu en Portugal, chegou-nos o fume de Portugal aquí, non hai que confundir a gandería intensiva coa gandería extensiva. Tú estás mezclando gandería semiextensiva con extensiva. Eu non mezclo nada. Estás mezclando o pino que non é extensiva. Vamos a ver, este señor ten ganadería extensiva, este señor que está aquí sentado. Total. Entonces temos que, o Vázquez, que é o que mataron 8, ten mezcla extensiva extensiva e intensiva. As novillas tenas en extensivo e as preñadas. As de leite tenas en cuadradas. O que sí, que o lobo realmente, donde é a zona evidentemente gandeira, pois a convivencia eu vexo moi difícil. É moi difícil. E mira que non hai hectáreas e hectáreas en Galicia vacías de lobo e de animales. Por que o lobo non está aí? Porque non hai ganadería. Entón ven para onde hai ganadería. Pero se nós lle damos alimento, o lobo estaría ali. Porque, bueno, son moitos os afectados. Indudablemente. Eu primeiro tamén tranquilizar un pouco os galegos no sentido de que o lobo en Galicia non está en peligro ningún de extinción ni nada parecido. Ten unos niveles poblacionales que acabámoslo de ver. Efectivamente, non plantea ningún problema. Hai máis lobos en Galicia que sumados os de Portugal, os de Francia e os de Alemania, para que nos fagamos unha idea. Por ese lado non hai risco. Entonces, o que se trata nestas zonas e destes problemas puntuales como hai no pino, temos que ter ferramentas para intervir. En un momento dado, se hai que batir uns cuantos animales para alonsalos da xente, para alonsalos das explotacións, haberá que facelo. E hai ferramentas para eso, sí, a pesar do LESPRE, que foi unha medida que aplicada a toda España, pois desde o noso punto de vista foi un erro, pero a pesar deso, o LESPRE sí permitiría esas accións de caza puntual. Batidas controladas. Non batidas tanto batidas como accións selectivas, mediante un informe técnico que nos diga, bueno, pois en esta zona é tal macho, ou tal manda, ou tal... Claro, estamos falando da listaxe das especies protegidas, e agora... Imos falar un pouco do que está na actualidade, que a Unión Europea rebaixa, digamos, que esa especial protección do lobo, pero non sei que va a pasar en Galicia, porque non sei se estáis de acordo de que o lobo está protegido en Galicia, pero mellor está protegido demais, non o sei. A ver, eu creo que é unha cuestión máis de linguaxe técnica xurídica que de outra cousa. Evidentemente, despois, e supoño que abordaremos tamén, despois desta decisión da Unión Europea, políticamente, supónse que agora mesmo no teito do Ministerio está
está a pelota e hai que mover peza, non? Porque políticamente podemos falar xurídicamente o que queiramos, pero políticamente isto ten unha polarización clara e hai que, de alguma maneira, dar pasos para resolvelo, non? Entonces, bueno... É que parece como que se estuviera metido en bucle este debate como se fuera algo tan simple como unha loita entre ecologistas e gandeiros, e non creo que sexa así exactamente, non? É algo máis complexo. É certo que temos que convivir todos, pero tamén é certo que temos que respetarnos todos, porque se o lobo entra en granxas que están en intensivo porque deronse casos de entrar en granxas, eu teño un cliente que ten ovellas na corte e fai queixos, entroulle dentro da corte a matar ovellas. Aí nos isto, Joel, non é... Sí, porque a maioría dos ataques sí que son en gando vacú, incluso no gando equino ou bovino, pero sí que acontece con outro tipo de gando. Manuel, gandeiro e afectado, porque ademais o Concello do Pino, estabas tomando moitas notas. Esas cifras que decía Suso, do que se paga por cada vaca que ataca o lobo e o cupo cesante, creo que chamabas. Non, pagar creo que anda en 1.500, pero de 1.500 a 5.000 a perda é toda para o gandeiro. Inda que a Xunta pague 1.500 euros por unha vaca... 1.500? Bueno, non sei o que paga, pero... Tamén depende dos anos da vaca, creo non? que lle entendín a Vázquez que por unha pagaron 1.500 e outra como estaba flaca non lle pagou nada. Entonces, eso, claro... Manuel, para ti por onde pasa a solución? Pois é difícil, pero temos que poñer empeño en buscalas. Primeiro, aquí Paco, eu vou a tutearte, porque eres moito... Pedro. Perdón, sí. Pedro, eres moito máis novo que eu, debo ser o máis vello daqui. Bueno, dice que os do Pinos estamos moi afectados e que estamos moi humanizados, pero ao mesmo tempo sobresaltados. Eu eso non o acabo de entender moi ben. Porque a paisaxe está humanizados humanizada. é, digamos, un Hai humanos onde non había antes. Quero dicir que a paisaxe do Pino, a contorna toda de Santiago, é unha paisaxe moi humanizada. Non ten que ver, por exemplo, coas paisaxes do Caurel, dos Ancares, que, por así decirlo, son máis agrestes, non? No Pino, en Arzúa, en Melide, pois hai aproveitamentos máis intensivos e, por tanto, a paisaxe está transformada, por así decirlo, non? Eso que quería decir. Pero como que lle gañaron terreo ao monte. Sí. Claro, transformouse o que eran antes... hai miles de anos ou centos de anos, transformouse o que había antes, instalouse o ser humano e foi progresando, instalando os seus aproveitamentos e agora é unha zona humanizada no sentido de que a paisaxe está transformada. Eu creo que se entendeu perfectamente. Do cual nos alegramos e cooperamos en facelo, eu son dos primeiros. Pero, entonces tendremos que deshumanizarnos para que o lobo non nos ataque, porque se nos ataca porque estamos humanizados, pois esa xa é unha solución, deshumanizarnos. Unha solución, vaya como vaya. Esas zonas son as que hai que... Entón, claro, sobresaltado sí que eu entendo que o dixeras, porque estamos sobresaltados... Creo que foi outra expresión. Outra expresión, sí. Sobresaltados estamos, pero o siguiente de sobresaltados. Cantas reses perdiches ti, Manuel? Molestos, máis que molestos. Eu case podo decir, en comparación destos, que ninguna. Perdín dúas. Pero de perder dúas a perder 10, 18, ou 12, ou 3, porque eu teño os nombres de cada unha, e teño fotos aquí espeluznantes, dunha vaca que está atacada, comendo a viva e nacendo a cría, e o lobo comendo as orellas ao pequeniño que está nacendo. Falábamos eso que dixo antes Suso, perdona, de que este lobo que agora é un lobo distinto ao que había antes. Nos dijo... Sí, tú non estás de acordo con eso? Non, en absoluto. O sea, non sei de onde sacou Suso, pero... Eu saco dos datos da xente que todas ve as o lobo. análises xenéticas que se levan feito na Península Ibérica, non só en España, tamén en Portugal, e non falamos de 10 nin de 20, falamos de mostras de máis de 500 ou 1000 exemplares que se obteñen a través de mostras fecais ou de sangue e tal. O único que se ten encontrado son casos moi concretos, que non suman máis de 5 ou 6, de cruce entre can e lobo. Can que pode haber no monte, non? Para nada de outro tipo de razas de lobo, nin nada. E a xenética do lobo ibérico, pois dentro do que cabe, en comparación co resto das variedades, por así decirlo, de lobo en Europa, está dentro da normalidade absoluta. O sea, isto que acabas de decir, Suso,
non ten Non base. son ni máis grandes, ni máis... Non. E ademais, podeche decir que os lobos galegos, os lobos que hai en Galicia, eu teño recollido lobos atropelados con máis de 50 kilos de peso, machos grandes de 5 ou 6 anos, lobas de 40 kilos tamén. E non só iso, eu teño procesado cando traballaba con Felipe Bárcena, que tamén é unha persona que se dedicou muitísimo tempo da súa vida en investigar o lobo, e iba ás batidas a recoller animales que se mataban, e entón traballábamos eses cadáveres e tal, e entra dentro da normalidade absoluta. Parece complicada a solución. Sí, que querías apuntar algo, Jacobo. Sí, eu creo que non debíamos de sacar o foco dos afectados. Dos gandeiros. Dos gandeiros. Buscarle unha solución. Exactamente. Aí vamos. Vos que sodes xente que sabedes por onde pode ir a solución. É buscar unha solución. O objetivo non é que non haxa lobos, o objetivo é que os lobos estén onde teñen que estar, nos seus ecosistemas, que non baixen a onde están as explotacións, e tomar medidas de xestión para compatibilizar esa presencia do lobo co ejercicio da gandería. Bueno, pois, como facemos? Pois, hai que... Primeiro, a administración ten que ter claro que estamos nun novo tempo, un tempo en que o lobo ten unha protección e ten que dar un paso frente. Ten que empezar a monitorear as manadas, saber onde están, se hai que poñer un collar GPS a un exemplar habrá que facelo, se hai que poner un comedero nun sitio como alimentación disuasoria ou para traer o lobo ali, que se acostumbra a caer ali, pois se hai que facer un control selectivo de algún exemplar, pois facelo. E despois, dentro do marco... Ten que ser por zonas, claro. Sí, por zonas. Facer xestión por zonas intensivas. Porque cada zona será intensivas. distinto a problemática. Efectivamente. E despois, se en algún sitio hai que facer un control de caza, eliminar algún exemplar, pois dentro do que nos permite o LESPRE, que non é moito, pero esa porta está aberta, utilizala. Hai que dar un paso diante. É que aí, claro, cando falan de unha lei europea, claro, Europa é moi grande, moi distinta, non é igual o Pino que a Marbella. É o que decíamos antes, que non... Sitios distintos. Que probablemente, xa digo, hai máis lobos en Galicia que en toda Francia, Portugal E máis co incremento que estamos a ver nos últimos anos, o incremento nos ataques, é máis un 30% de e probablemente haxe máis lobos na Mariña lucense coruñesa que en todo Portugal, seguramente, ou que en toda Alemanha, que ten 100 lobos, probablemente. Pois parecía utópico pensar que íamos solucionar a problemática falando con vos, pero é certo que a solucións moitas veces se chega pois falando e escoitando diferentes puntos de vista. Eu creo que, perdona, nese sentido, que é fundamental o diálogo. E cando se aprobou a inclusión do lobo nesta listaxe de especies protegidas, fíxose prematuramente sin ter ese diálogo. Agora mesmo, eu creo que é unha oportunidade para guardar as navallas, no sentido político, rebaixar os fumes e tratar de dialogar, a ser posible, partindo da situación actual, chegando a acordos e a consensos, e se é posible, dentro do listado actual, modificando aquela documentación técnica que de alguna maneira acompaña ese listado, esa protección, dar paso a ese tipo de medidas de control, sempre cando non supoñan... E solucións para tanta xente como a Natalia, o mellor que xa ten moitas dificultades para continuar coa súa vida como gandeira ou como Manuel. Seguro que moitos teríades moitísimas máis cousas para comentar, pero teremos máis tempo para falar deste tema. Outro día volvemos a quedar, non? Dende logo que sí, que ben interesante. Pedro, Manuel, Suso, Jacobo, moitísimas grazas por participar. O que foi importante de hoxe, que partíamos todo isto do caso de Natalia, que tamén a Natalia vexe que, bueno, o que dicías tú, que hai un diálogo e que se preocupa a sociedade polo problema que está. A solución, pues, bueno, pouquiño a pouco. Moitas gracias aos catro. Gracias. Nos agora mesmo volvemos á rúa para